Os rapaces e rapazas de terceiro fixemos unha presentación do libro Vale de Antoquía de Carlos Casares. Esperamos que vos gustemos. Este libro conta unha historia que transcorre en Xinzo de Liña, Ourense, no século XVII. Na Praza Maior vai moita calor en xuño e hai moita xente. Nesta época a igrexa mandaba moito. Un ferreiro vai contarlle ao cura os seus problemas. Lle conta que puxo os como se fose unha galiña e que lle saíu unha pluma nas costas. O cura non lle deu importancia. Pero o ferreiro veu un campanario, ese que saía nas lendas, ese que pertencía a unha aldea escondida. Volvenlle a saír plumas e decide falar cos curas. Estes pensan que, porque o demo está dentro do corpo do ferreiro, e por iso pasan estas cousas tan raras. Os curas fanlle probas para comprobar se o demo está dentro do seu corpo. Oh, fala latín. Entende todo. Pregúntale ao Antigo Testamento. Oh meu Deus, sabe todo. Foron ver o campanario do que falaba o ferreiro e atoparon unha aldea escondida, na que había casas co tellado vermello, dúas prazas, e a da igrexa era redonda e había moita xente. Un día, uns homes lle deron unha paliza ao ferreiro e o deixaron medio inconsciente. Ao día seguinte, os curas e outros homes o van buscar e levan preso para a Praza do Pobo. Ali o atan a unha fogueira pretendelo quemalo vivo, por herexe. Herexe significa ir en contra das ideas da iglesia. Atado e a punto de ser queimado, o ferreiro emprega as súas plumas para voar por enriba do campanario e da praza enteira. Pero como pode voar? ¡Estou voando!